clausura de actividades sociais no apartado de bailes de salón e danzas do mundo e en colaboración tamén co Departamento de Xuventude, hoxe a clausura, que é, digamos, o broche final de todas estas actividades que teñen unha gran demanda ao longo de todo o ano. Nesta clausura participan alrededor de 200 persoas, pero digamos que o total de participantes chega prácticamente a 400. 250 aproximadamente poden ser de servicios sociais e o resto de xuventude. Pois aquí está representado en este grupo de actividades todo o colectivo de adultos, persoas maiores e tamén xóvenes. Digamos que Danzas do Mundo en concreto, que é a actividade máis novedosa, este ano tuvo un tirón moi importante, aparte das clásicas bailes de salón. En bailes de salón hai moitísimas modalidades, o que se está vendo é simplemente unha pequena mostra de todo o que se fai ao longo do curso. Podedes ver merengues, cha-cha-cha, tango, zumba, as distintas modalidades de bailes que existen. O total de parroquias do Concello, 13 parroquias, porque aínda que en algunha parroquia non haya local, digamos, para poder realizala, si hai participantes que se desplazan a diferentes locales sociais ou municipais. Son 56 grupos de actividades en total o que temos nas actividades sociales e máis de 14 pertenecen a bailes de salón e danzas do mundo. O sea que estamos falando de digamos, casi da mitad da participación en bailes de salón e danzas do mundo. A parte da clausura de bailes de salón, tamén se está efectuando ahora mesmo a clausura de obradoiros artísticos e está, bueno, este ano no Centro de Maiores de Baiuca, na sala de exposicións, e sempre hai unha semana completa. Este ano vai a ser do día 24 ao día 31 de maio e durante a mañán e a tarde van pasando persoas a visitar esa exposición que teñen restauración, pintura, manualidades, patchwork, coiro, é dicir, todas as disciplinas, digamos, e modalidades que son de tipo artístico. Cada obradoiro dos que realizan ali, o día da exposición, teñen, digamos, que unha persoa, que un dos monitores, que é o que lles explica a xente o que se fixo e que son os que asesoran, digamos, esa exposición. E todo o mundo ten información suficiente dentro deste programa que o que pretende, desde logo, é a prevención e inserción social, para que a xente crea relacións sociais, que salga do entorno habitual, que non este sola, que se relacione, que mova de alguna maneira o corpo, a mente e que sirva sempre con un objetivo terapéutico e social fundamentalmente.